días, nenos e nenas. Hoxe vamos vos contar un conto chamado O Home do Saco. Espero que vos encante. O Home do Saco, que xa me entreno. Un día, chegou un lugar cheio de nenos travesos. Os mellores para meter no saco. Un amigo tudo confirmou. Fan mil travesuras. Non dorme nin queren comer. Non lle fan caso os seus pais e nada. Non dorme nin come. O Home do Saco colleu no pescozo e meteu-nos un no saco. Xa teño comida para tres días. Como vou a desfrutar comendo a estes raparigos? Pero antes de comer as criaturas, quería engordalas. Por iso preparo un caldeiro cheo de comida. Estades moi delgados. Veña, a cear todo o mundo. Mientras tanto, os pais humanos foron falar coa cana. Xeronlle que o Home do Saco marchara cos seus fillos. E seguidas, marcharon a buscar os nenos e nenas. Frente dali, o Home do Saco chegou a un bar e pediu un bocadillo variado, xa que os nenos non querían comer do caldeiro. Pero os nenos tampouco querían bocadillos. Por iso, o Home do Saco puxo unha cara que metía medo. E os nenos empezaron a comer sen dar chío. ¡A comer todos! Quem protesta?